Bueno, bo día a todos e todas, benvidos á radio do noso colexio. Eu son Uxía Sedes Yáñez, son a directora do cole e hoxe imos ter unha conversa pois moi especial sobre un proxecto de ciencia, creatividade e educación e evidentemente tamén traballo en equipo, que ven sendo Culler Ciencia, que xa vai pola súa 8ª edición. Para falar sobre isto vimos acompañados de varias persoas, incluindo o alcalde de Culleredo, Cristina Pardo, Vicente Muñoz Hermida, que é o coordinador do proxecto audiovisual do cole, e por Óscar, que é o secretario do CFR. Entón, bueno, pois simplemente contar un pouquiño de que vai este proxecto, que, como dicía, vai pola súa 8ª edición e que imos festexar o primeiro sábado de xuño, que terá unha duración de 12 a 8, nesta ocasión que tivemos que ampliar unha horiña pola súa especial demanda. E tamén queríamos explicarlles un pouquiño a toda a xente pois en que consiste este proxecto, non? Entón, explicarlles que este ano contamos con 15 coles, que veñen tamén 3 universidades, teñen esa representación, e a maiores 12 institucións. E que este ano non solamente veñen coles de Cambre, de Culleredo, senón que ampliamos tamén aos coles de Oleiros. Entón, bueno, darvos a benvida, por suposto, darvos as grazas a todos porque sen a vosa colaboración, especialmente do Concello do CFR, sería inviable poder facer isto, sobre todo por cuestións económicas e tamén organizativas. Entón, bueno, quería preguntarlles un pouco que nos contardes tamén vos a vosa visión desde o Concello da aportación de Culler Ciencia para o propio Concello. Bueno, pois para nós, o decimos sempre, é un honor poder colaborar con Culler Ciencia. Coñecemos pois esta iniciativa dende os seus inicios, onde se facía dentro do centro educativo, e donde creo que, ademais, tivechedes os poucos anos, xa no mismo ano, recoñecemento de diferentes institucións e tamén de premios que, aínda que son de carácter privado, pois teñen unha importancia relevante porque estamos falando dun ámbito nacional, non? A hora de valorar pois certames destas características. E o certo é que a cuestión pois foi evolucionando, a comunidade escolar deste centro educativo pois creo que estivo sempre moi implicada con toda esta iniciativa, e iso, pois, ao noso criterio non podería pasar desapercibido, porque si ben dende o Concello non tiñamos unha iniciativa destas características, o poder aproveitar o talento que dende o colexio se puso encima da mesa para poder organizar un certame destas características, pois o tiñamos que aproveitar para fomentalo, e fomentalo significaba pois dotalo económicamente para que non só a comunidade escolar do centro Río do Burgo, sino tamén toda a comunidade escolar do Concello de Culleredo, que era o noso compromiso, e tamén a comunidade escolar de diferentes puntos da comarca e de España, pois poderan coñecer un certame destas características. E de aí pois foi esa aposta, creo que o terceiro ou cuarto ano que xa está na rúa, que xa está nun entorno que tamén está moi relacionado coa ciencia, co benestar, coa biodiversidade, como é a Ría do Burgo, a esplanada Río do Burgo, e aí pois creo que pois foi o culmen para ter ese éxito e esa expansión que se merecía a Culler Ciencia. Ademais, cunha significación moi importante e un acordo que chegábamos coa anterior dirección e que se mantén coa anterior dirección e se mantén coa actual dirección, que era non competir con certames e con eventos destas características, porque ao final pois a sociedade iba a ir a ver un certame a Coruña ou o certame de Cambre ou de outra localidade e se iba a encontrar sempre o mismo. E eu creo que ese feito diferenciador, ese eixo diferenciador deste certame foi o que lle fai que continúe no tempo, que teña identidade propia e que bueno, que cada ano pois non teña ningún altibaixo, porque o único condicionante que podemos ter é que o tempo este mellor ou este peor para que a afluencia de público se consolide nese espacio, pero que si está garantizado é que bueno, pois as institucións que participan poñen de manifesto a importancia de que dende a base da educación pois estemos fomentando temas relacionados coa ciencia, pero incluso coa ecoloxía, como é o que estamos pelexando tamén dentro do Concello, tema de recollida de lixo, tema de cuidar o noso medio ambiente, coñecemento do noso entorno rural e de por que pois hai que cuidar o noso entorno, porque aí está a nosa calidade de vida, e todo eso pois se fai nesta Culler Ciencia. É certo que dentro do Concello
facemos unha aportación económica probablemente das máis importantes para eventos destas características, creo que está en torno pois os 20.000 euros, pero creo que paga a pena ter esos stands, paga a pena pois ter esa cuberta pois no propio recinto feiral do Burgo, porque iso fainos sin dúbida máis atractivo e pon tamén en calidade pois os nosos nenos e nenas que estudian en centros que non só fan educación ordinaria, sino que tamén dentro desa educación extraordinaria e extraescolar pois fomentan cuestións tan extraordinarias como esta. Así que, para min, como digo, como alcalde, un honor o poder respaldar esta iniciativa e felicitarvos por todo elo e tamén a todas as institucións como é a Xunta de Galicia e aquelas que colaboran en algún momento pois tamén o Goberno de España, etc. Pois tamén tivo a súa pinceladiña pois colaborando con este certame e, por suposto, as empresas e as institucións privadas que colaboran aquí, como en algún momento pois o CETIN, a Policía Nacional, forzas de seguridade, etc., pois que están aquí presentes, pois eso dignifica e fai máis grande este certame. Así que, como digo, dentro do Concello, na pequena aportación ou gran aportación que facemos, o máis importante é que vos estades aí sempre dispostos a facer este certame. Sí, a ver, desde logo, leva moito traballo, pero é unha maneira de darlle un pouco aos nenos a posibilidade de expoñer o aprendido, de ensinar o seu traballo, non somente ao noso cole, evidentemente, senón a todos os coles aos que se abre esta iniciativa. Así que, bueno, moitísimas gracias. Este ano tamén temos esa colaboración económica moi importante que supliu esa do Ministerio do que falaba a nivel estatal, que foi o CFR. Entón, bueno, tamén agradecerlle. Non sei se queres comentar alguna cousiña. No, simplemente agradecervos a vos que continuedes por 8º ano consecutivo liderando este proxecto, que, como ben acaba de decir o alcalde, importantísimo para as familias, para o alumnado, porque acabo de decir ti tamén agora, cando o alumnado explica, está gañando, está aprendendo ciencia, está aprendendo comunicación, se está empoderando, as familias eso perciben, o profesorado lle implica programar dun xeito máis serio, porque ese traballo que está aí, pois visibiliza todo feito dentro da aula, reutilízase para outros cursos, profesorado que se acerca coas súas familias ou que ven a expoñer o seu traballo, ve como traballan outros compañeiros e importa eso ao seu centro. Tiene un xeito de crear unha rede de traballo, unha rede de centros, que é un pouco tamén o papel do CFR, que non só se queda en cursos hallados de formación, senón que intentamos que se construa unha rede de profesorado e de centros que traballan nunha liña. Entón, bueno, cando chegou a nos esta proposta, pois a xulgamos completamente interesante. Outros anos temos participado con o noso stand. Este ano vimos tamén, gracias ao vosso convite e a vosa insistencia, e agradamos que isto siga sendo moitos anos. Esperemos que sí. Esperemos que sigamos consolidándonos cada ano e crecendo un pouquiño máis tamén cada ano. Falábamos un pouquiño de que o importante realmente de todo isto son pois o alumnado, non, dos diferentes coles que están ali, e por iso tamén contábamos, como dicía antes con Vicente, que un pouco que lidera o proxecto audiovisual do cole, que engloba tanto radio como prensa como televisión. Ademais pertence evidentemente ao Club de Ciencia. Entón, se nos queres adiantar algo sen contar moito. Bueno, nos, grazas por darme a oportunidade tamén de contar. Bueno, no noso colexo temos dúas, entre outras, dúas fortalezas ben visibles, que unha é o ámbito científico, que o vemos na Culleciencia, pero o ámbito audiovisual tamén é un punto forte do colexo, non, dentro do proxecto. E dende o inicio xuntámolo, bueno, fixemos un cambio. Antes era o Uxía, cando eu estaba organizando, ela Uxía que se encargaba de xestionar o tema do audiovisual, e agora é ao revés. Creo que estamos no sitio correcto. Dicirvos, pois nada, que nos desde o noso stand de radio, chamolle radio, pero realmente é o proxecto audiovisual en sí. Facemos unha emisión en directo de toda a feira en Twitch. Este ano cantas horas son? Son xa é par, non? Son 8 horas, porque vai ser non de 12 a 8, que o adaptamos un pouco tamén á afluencia de xente. Empezar moi cedo non ten moito sentido, porque a xente realmente ven, como digo, ven para a misa, non? Entonces xa
xa ven para ali, pero sí que lle custa marchar, porque temos a sorte de que a esplanada está moi ben, como quede un día bo, que case sempre tivemos así, en todas as edicións, algunha que choveu un pouco, pero solucionouse, dá gusto estar ás 8 da tarde ali, entonces que costa marchar, entonces ás 7, bueno, ide marchando, entonces non marcha. Entón, facemos un programa prácticamente de 8 horas, temos un equipo de rapaces que xa están de volta e medio de facer radio e tele, temos conexións en directo cos stands que se emiten, bueno, é unha chulada. Teño que dicirlo todo gracias tamén a Roberto, que está agora na parte técnica, que controla un montón. Digamos que nos, como profes, meneamos aquí, non? Xestionamos os rapaces e a parte técnica deixamos ya que sabe moito, entonces, bueno, quedanos unhas cosas moi chulas. Entonces vai haber unha mesa redonda, por contar un poquinho, que este ano vamos a facer con coles do Concello, porque este ano faláramos, bueno, cando empezamos a enfocar o tema da colleciencia, pensamos en ir gañando un pouco o enfoque escola, non? Nós somos un cole, pois montamos unha feira na que teñan máis protagonismo os coles, non? Entonces intentaremos a ver si podemos cada ano gañar en colexios. Que as institucións son maravillosas e queremos que veñan todas, non? Pero bueno, é certo que gustanos que se vexe o traballo, bueno, dixéchelo tío José Ramón e dixéchelo tamén Óscar, Uxía, que se vexe o traballo dos colexios, que non sexa un traballo, un produto que queres exhibir, non, é o que fixemos durante o curso e que é mellor que pues eso, unha feira como esta para velo. Teremos despois, bueno, a mesa redonda estará moderada por Fran, o director de Radio Culleredo. Despois, sempre vindes por ali as autoridades, e tamén temos ese ratiño para charlar con vos, e bueno, para preguntarvos, e bueno, e que comentedes tamén, que tamén nos gusta moito, e despois xa deixamos paso a que vayan pasando coles, e vamos, bueno, vai sendo moi bonito. Os rapaces son os que, ainda que este, bueno, no medio un pouco para moderar, pero son os rapaces os que preguntan, e os que fan todo ese tipo de cosas. Entón, bueno, a nos gustanos moito, os rapaces encántalle, e despois todo ese material queda tamén exposto, que podedes ver e vese nas visualizacións, que é unha cosa que gusta moito, así que, bueno. A verdad que impresiona moito, verdad? Cando os nenos collen ese liderazgo a falar na radio e tal, que ao final impón e non como estamos acostumados, e, sen embargo, van collendo unha rodaxe impresionante. Bueno, aquí hai moita xente xa de radio, non? Mesmo ti, José Ramón, que sí, pode ser que custe un pouco, pero nós que traballamos aquí radio en aula, nos traballamos mesmo na aula, nenos que non falaban nunca, coxe un micro, estos auriculares que soan de maravilla, escoitan a voz, e esa primeira sonrisa que reciben, eso é para gravar. Engancha. É para gravar, sí, a verdad que sí. E de feito, esas radios que temos ahora en aula conseguímolas un pouquiño tamén grazas a Cullerciencia, porque levamos 2 anos montando ali unha pequena cafetería que donacións de diferentes, pois do Gadis, da propia empresa do café, de Baqué, que incluso mandan xente para poder recaudar uns fondiños tamén. O primeiro ano comprouse un ordenador para o tema da tele, e o segundo ano compramos mesas de radio para traballar nas propias aulas. Entón, sempre vai todo reinvertido neste proxecto de forma circular, non? Entón, non sei se queredes engadir algunha cousiña máis, ou facemos un recordatorio de días, horarios. Adiante. Vale, pois será este 6 de xuño, o sábado, estaremos de 12 a 8 da tarde, empezaremos con Ancoradoira, con un pequeno grupo musical para darlle inicio á feira, e a continuación pois disfrutar das diferentes stands e das diferentes carpas que con moita ilusión ao final tanto entidades como centros levamos para expoñer o noso traballo, non? Entón, pois nada, simplemente que esperábamos vos. Ah, sí, non sabía que estaba ali o plano. Sí, bueno, tamén xa que o vexo, comentar que estará o tema de doazón de sangue, o autobús de doazón de sangue, que este ano, bueno, parece que contamos co Aquarium, que ao final tamén pode vir, que tamén levamos varios anos intentando, era unha espiniña. Que nunca conseguíamos hasta que renovaron con furgoneta e ahora temos. Sí, ao final veu, non? Entón, bueno, xa vedes que hai moitos coles, tamén tedes presenza do propio Concello cun traballo que fan de cine, bueno, institutos, facultades, bueno, a verdade é que cada vez vai quedando o que dicíamos, máis enfocado cara a educación,
para darlle esa visibilidade tamén aos rapaces. As institucións necesarias e fundamentais porque son os que inspiran ao final tamén un pouco aos nosos nenos e nenas. Entón, pois a verdad que estamos moi contentos e con ganas de continuar, xa casi pensando no ano seguinte. Como vedes no plano, hai moitas carpiñas e imos ter, igual que o ano pasado, o noso carné de científicos. Entón, en cada unha das carpas, cando pasen os nenos e nenas que lle cuñen o carné, ou ese carné podedes conseguilo no punto de información. Unha vez que estea todo cuñado, volven ao punto de información que hai un agasallo para eses rapaces que viron todos os stands. Así que, nada, a continuar con todo e moitísimas gracias. Esperamos contar con vos o vindeiro ano tamén. Pois nada, animar a todo o mundo a que veña ao paseo marítimo a ver esa festa. Esperemos que a chuvia nos dea unha tregua e podamos disfrutalo. Eu creo que sí. Vai no contrato menor. Sí, non? Está moi controlado. Sí, está garantizado o tempo. Ben feito. Bueno, pois iso. Grazas, Uxía. Gracias. A vos, a vos. Muy bien. Estupendo. Profes, sobre todo que estáis en contacto con los niños. No sé cómo los veis, o sea, estáis hablando de eso, que es un trabajo de todo el año, de tener esa oportunidad de pues, mostrar lo que han hecho. No sé cómo los veis llegando ya a este fin de semana, si los veis nerviosos. A ver, son poucos. Sí, sí, obviamente. Mira, Todo nada, nos desde o Club de Ciencia do colexio organizas unha serie de actividades. Entonces, ademais das aulas, entonces, isto ven a ser un pouco o final de festa. Nerviosos son, sempre. Pero, bueno, os voluntarios son moitos, e sí que lles gusta. Están ansiosos, pero non están, quero dicir, aí, aparte cada ano vamos renovando, vamos ampliando, este ano ampliamos nenos de cuarto para que se vayan rotando, antes empeñamos quinto e sexto, pero é posible facelo con máis. De feito, somos un cole que exporta voluntarios. De feito, de alguna feira vamos con nenos, xa, tamén que solicitan, e vamos como voluntarios para axudaros a que hai tema. Aparte, temos moi boa relación con outras feiras que se fan pola zona, que é unha zona, a verdad, que é super interesante, que en tan pouco espazo, non? Temos aí 3 feiras moi potentes, o Pensáis e o Día da Ciencia na Rúa. Entonces, bueno, nada, están encantados, xa che digo, está todo o traballo feito xa, está máis que preparado, entonces agora, flecos finais. Creo que se percibe máis ilusión que nerviosismo, non? Seguramente. Sí. No, o tema da colleciencia está moi enganchada no juego. Ademais que a xente dalles moito reforzo positivo despois nas carpas, porque ademais fano moi ben, quero dicir, non é cuestión de que sexa amor de mestra, é que fano tan ben que incluso rapaces de instituto e tal din, caramba, que ben falan, eu non falo así, porque ti escoitas despois cando van saindo, que ben explican, e a verdade que están moi acostumbrados por repetir en diferentes feiras, por repetir diferentes anos, e porque se dan ese relevo entre uns cursos e outros, onde ao final aprenden entre eles mesmos, non? Mesmo aprenden máis casi, non? A veces que sí, sempre. Esas exposicións que podemos facer en clase, estás todo descubrindo ali, e é unha... É un día máis que clase. Se o podes ir, un día máis aprendendo. Sí. E un día no que o aprendizaxe competencial é bestial. Sí. O sea, non só aprenden ciencia, aprenden comunicación, aprender, porque hai calquera circunstancia, estropease algo, e saen sempre, sí. Algo que sexa unha catástrofe que profe... Sí, porque non é un entorno controlado, non é aula, que é o que acaba de dicir, ti expos os teus compañeiros e as túas compañeiras, pero sabes que eso vai quedar aí. Cando alguén se achega ao teu stand, podes ir por calquer lado. Calquera dúbida. E o resolven dun xeito. E ademais, como fan eles realmente a experimentación, a preparación e todo, se algo, un cable soltase, se algo non funciona a nivel digital, eles reparan a situación porque xa lles pasou previamente. Entón, unha primeira ampla. ¿Ves? Lo importante sorpresa de los chavales. Ya te contestaron la segunda también. No, segundo, no sé si vosotros pues tenéis ganas en especial de ver alguno de los coles, si ya tenéis alguna idea de lo que van a hacer otros coles, de lo que van a presentar, si tenéis curiosidad. eu sí que teño información, pero é o que lle dicía, contas en contar.
porque, bueno, sí que lles pedimos un pouquiño que van traer, non por facer unha criba, senón por saber un pouco se o espacio é adecuado, se a carpa adapta, se, bueno, un pouco a parte logística. Hai cousiñas moi interesantes. Este ano, ademais, hai espazos que vanse empregar tamén por diante para esa manipulación que é tan importante da xente que vai por ali. Eu creo que vais a disfrutar moito. Muchas gracias.